na defensa do Langreo. Sí, a verdade é que eles fixeron un traballo espectacular. Eu recoñezo o traballo do Langreo, doulles en hora boa polo partido que fixeron, foi un partidazo. Eu os coñecía porque vin varios partidos deles, teñen xogadores que incluso xogaron en primeira división. Este é un campo moi complicado, encima campo sintético que non estamos acostumados. Tivemos varias ocasións, non fomos quen de metelas, incluso un penalti errado. Eles é verdade que tiveron unha ocasión que parou Ben Lucas, e logo, bueno, este é un clube que está acostumado a sufrir, unha plantilla que engancha a súa afición porque non deixa de creer incluso na tanda de penaltis cando se nos puso todo en contra. Logo tamén, bueno, nesa tanda pois fomos quen de gañar a eliminatoria. Para o do equipo máis insistencia, máis ocasións? Sí, hombre, cando non metes as que tes, pois o importante é ter cantas máis mellor e máis claras, non? Pero é difícil contra un equipo que está pechado. Fomos quen de ter paciencia, de levar o balón ás dúas bandas, de facer centros laterais. Eles sacaron 3-4 balóns ao segundo pau que eran claras para gol. Tivemos un longueiro, tivemos outra ocasión como o penalti, os tiros da frontal da área. Bueno, fixemos o que pudemos e tivemos que ir á tanda de penaltis. Aí tamén resaltar o traballo de Roberto Baleiro, porque estudou moi ben, e de feito con Lucas pois fixeron un gran traballo, non? Hai que resaltar sobre todo as paradas de Lucas. Se ve que o equipo lle custa en lo máximo, lle custe contra rivais así, cuidado, non? Sí, é moi difícil, eu creo que a todos os rivais lles custa meter goles cando un equipo está tan pechado e defende tan ben, porque defenderon moi ben tanto os centros laterais como os tiros na frontal. E nos, bueno, o que tiñamos é que insistir, que ter paciencia para evitar esos contraataques, e ao final pois chegamos con un empate a 0 e definitivo na tanda de penaltis. Objetivo cumplido que seguir na Copa, pero quizás a pegarse de dura, porque agora volve a Liga o sábado a Lata, chega a Liga de Tenerife, e seguro que non querías pasar por unha prórroga, non? Non, a verdade é que non queríamos pasar por unha prórroga, fixemos cambios tamén para darlle unha marcha máis e poder gañar o partido antes, pero a dosis de moral que dá esta eliminatoria en este clube que lle gusta tanto a Copa do Rei mitiga todo o cansancio que poidan ter os xogadores. Entonces, vámonos contentos, porque peor sería xogar a prórroga, ir a penaltis e perder, non? Entonces, ainda encima, aparte de estar cansados físicamente, estaríamos tamén agotados mentalmente, non? Sei que lle dixeches os xogadores, fixeches un cambio case completo do 11, non? Supoño que tamén contento co rendimento da xente que hoxe non sei se era unha oportunidade, pero era unha alternativa. Sí, exactamente, non. Sobre todo estou contento por eso, porque todos os xogadores, algúns que tiñan menos minutos, que tiveron menos minutos na Liga, ou se demostraron que están adestrando, porque para aguantar 120 minutos tens que adestrar moi ben durante todas as semanas. É o que digo sempre, non? A xente non os ve adestrar, pero nos os vemos e sabemos que están preparados para xogar. Estos 120 minutos a algún xogador lles ven moi ben para logo na Liga, cando teñan que xogar, sabemos que podemos contar con eles, ainda que só sabíamos antes. Sí, o que pasa é que tiñamos plantexado que xogara 60 minutos Saúl, non xogara máis, porque tamén xogou o partido completo en Vigo. Entonces Álvaro Ramón, pois o resto, non? Ao final, pois xogaron 62. Bueno, pois está ben, porque eles teñen capacidade de sobra para aguantar este partido, e temos días de descanso para recuperar de cara ao sábado. E Álvaro Jiménez, que se atreveu a lanzar nos seus podes fallar? Sí, de feito pregunteille, díxome, por favor, mister, como non vou tirar? Así que ele asumiu a responsabilidade, é o noso capitán, ele sempre dá o pé adiante para axudar o equipo, e asumiu outra vez co risco de volver a fallar, pero nós queremos moito en el, seguirá tirando penaltis sen ningún problema. E a Malata recibirá un equipo de fútbol profesional? Sí, un equipo como Tenerife, que vai primeiro por méritos propios, con xogadores moitos que estaban o ano pasado en segunda división, co mesmo corpo técnico. Vai ser un rival moi difícil para competir, pero nós estamos na nosa casa, e con os nosos aficionados que
que sufren co seu equipo e disfrutan, esperemos disfrutar dun bo partido sábado.